favelas. Ben, pois nos seguimos con Patricia Fernández, xefa local da Policía de Ponteareas. Non sei se tedes moitos roubos últimamente en Ponteareas, pero ben é certo que hai pouco estábamos ali en directo porque roubaban o cable, non? Para levar o cobre. Sí, tivemos moitos roubos de cable, nos estaban desvalijando todo o cable polo cobre. Ahora están sustituíndolo por cable de aluminio para evitar que o roubo, porque o aluminio é moito máis barato que o cobre, entón xa non lles interesa. Ben, pois hoxe con Patricia imos falar de calotes, dos de toda a vida, pero tamén dos máis modernos. Antes falábamos do smishing. Non sei canto tipo de ciberdelitos se dan nestas datas. Home, estamos co Black Friday. Moita xente aproveita estas datas para comprar os regalos todos de Nadal. Claro. Entón, a ver, preséntanse ofertas moi boas, e como pensamos Black Friday, pode ser certo, pero non nos podemos fiar que ninguén dá duros a peseta. Como decía a miña abuela, ninguén dá duros a peseta. Sí, porque un deses calotes pode pasar polo feito de facernos chegar unha mensaxe, que é unha mensaxe totalmente enganosa, digamos, para que premamos nun enlace de máis, pero tamén o propio calote pode estar en ofrecernos algo que está sospeitosamente barato e que cando adquirimos logo levamos unha sorpresa desagradable. É dicir, o de verificar se a dirección que aparece na mensaxe que recibimos é un consello, o de sospeitar de algo que está moi barato é outro, non, Patricia? Sí, sempre imos a desconfiar de as ofertas demasiado descaradas. A ver, un teléfono que custa 1.000 euros non o lo van a vender por 250 nin 500, é imposible que baixe tanto. Entón, se alguén non le ofrece ese diñeiro, algo ten, hai que desconfiar xa. Polo menos, poñer a desconfianza. Despois, igual comprobamos que realmente é certo e tal, pero bueno, hai que verificar que realmente esa oferta verdadeira, que non nos están enganando. Claro. Antes falabas das profundidades das webs ou algo así. Sí. A que te referías con eso? A ver, en todas as webs hai unhas pestañiñas que ponen avisos legais, contacto, teléfono de contacto, Sí, avisos legais. o que estamos vendo agora, non? Sí, sí. Vale, pois entón, ao pulsar neses datos, nos reenvía a páxina donde nos pon os contactos, se queres os avisos legais e todo relacionado con esa páxina web. Normalmente, as persoas, cando é unha páxina falsa, non poñen ese tipo de datos. Entón, ti ao pulsar non che vai a reenviar a páxina que ten que ser. Claro, sería como un decorado falso desa páxina web, non? Eso mismo. Claro, eu entendo que, ao final, o Consello sí que é certo que xogan moitas veces con estas ofertas do Black Friday do compra xa. Que digamos que esa oferta ten un tempo limitado. Vas contra reloxo. Vas con pouco tempo, quedan poucas unidades moitas veces e xogan a esa angustia que nos entra por mercar. Pero o mellor sería sair o mellor dese enlace e ir á página oficial, chamar a alguén da familia que controle un pouco destas cousas. Ver as valoracións, porque normalmente os vendedores sempre hai opinións de outras persoas que mercaron esas páxinas. Entón, é unha maneira tamén de ver un pouco que realmente as opinións dese vendedor, se realmente entrega o que é, a tempo, se o produto é fiable, se non. Normalmente, se entras en algunha páxina web que fan estafas, pois normalmente xa aparecen valoracións, non compredes porque isto é unha estafa e tal, aparecen este tipo de valoracións. Eses avisos, non? Que non nos poden pasar inadvertidos porque son de usuarios como nos. Claro, son de xente que xa foi estafada. Claro. Claro. Pois moito ollo con esas mensaxes, sobre todo sempre ter un pouco de calma, de paciencia, mirar ben se ven de un lugar oficial. Imos agora con outro calote, que lle pode pasar a moita xente, sobre todo tamén por estas datas. Eva Iglesias, imagina que ese paquete, ese que está aí, é un paquete que acabas de pedir, por exemplo, nunha aplicación destas de produtos de segunda man. Ti mercaches un teléfono móvil de última xeración por 100, 200 euros, estás agardando que chegue o teléfono, por fin chega e abre a caixa. ¡Qué ilusión! Unha pataca. Unha pataca. Parece broma, pero isto pasa de verdade. Chamanlle o calote da pataca. En que consiste? Non se quentaron moito a cabeza para poñerlle no meu calote. A ver, normalmente se compran smartphones, a pataca é porque simula un pouco o peso, digamos, o peso Vale. do produto que compramos, máis ou menos que notes que hai algo dentro, claro, que non Sí, ven que non está vacío, baleiro, que é algo que te pode facer sospeitar en canto colles o paquete. O mellor así o colles e o levas para... Pasa un tempo, digamos, entre que o colles o abres e todo isto. Sí, e a ver, isto suelen ocurrir en páxinas de segunda man.
que normalmente che intentan vender algo e tal, e despois realmente recibes unha pataca polo precio dun smartphone. Normalmente, nas páxinas estas de segunda man, hai que evitar pagar fora da plataforma, porque moitos vendedores non mira se saímos da plataforma, Sí, dame o teu número de teléfono, máis información, mándame máis fotografías. Entón, o mellor é facer todo pola plataforma, pagar por métodos que se xan da plataforma. Seguros e controlados, claro, porque aí sí que habería un seguro que se faría cargo, neste caso, de que a transacción non se levou a cabo do xeito correcto. Entendo que para o momento en que chegas a casa coa túa pataca e queres volver a contactar co proveedor, este xa desapareceu, borrou o historial, non aparece xa por ningún lado. Sí, o que tens que facer é vir ca pataca, denunciar nas forzas e corpos de seguridade, xa sexa Policía Local, Nacional, Garda Civil, e denunciar a estafa. Claro. Pero mira, falabas de vir coa pataca, que botábamos aquí como unha risada, pero non sei se efectivamente esa parte de sentirte enganado, ridículo, tamén a moita xente anima a non denunciar, porque di, vanme tomar, hai que animar a denunciarse, porque somos as víctimas, está clarísimo. Claro, pero a ver, somos víctimas e nós non, en principio, cando facemos, moita xente cae neste tipo de estafas, e ademais, se non denunciamos, que vai a provocar? Que se siga facendo, claro. E que esa xente nunca vaya a ser collida nin... Claro. Pois a mí pasoume unha vez en Instagram. Eu en Instagram seguía unha tenda e vi un cinturón que me gustou. E faleille por privado, pola páxina de Instagram, e pedinlle o cinto. Díxome o que custaba, non sei se eran 30 e algo euros, e dixenlle, vale, pois para min, Bizum. E fixenlle o Bizum e nunca máis me chegou o cinto. Eu escribinlle de volta, dixenlle, hola, mira, perdona, é que aínda non me chegou o cinto. Díxome, miro ahora. E díxome, estamos revisando, está en camino. En camino aínda leva a día de hoxe. Nunca máis supendo o cinto. Claro, a ver, cando facemos unha transacción por internet e compramos algún obxecto calquera, pois normalmente convinte pedir o seguimento, o número de seguimento. Claro. Entón, con o número de seguimento sabemos en todo momento onde se atopa o noso paquete. E pagar por Bizum? Pagar con Bizum, a ver, se é unha páxina oficial que queda registrado o pago, non? Sí. Na tua conta ten que aparecer registrado iso. Non sei se iso valería, Patricia, para dicir, eu desta conta fixos este ingreso. Pero é mellor sempre comprobar que unha transacción que se está facendo nunha páxina original e non facer un Bizum, porque normalmente os produtos de segunda man suelen ser, claro, pagadme por Bizum e tal, e despois iso é unha cousa que é un Bizum, pero pode ser por un teléfono ou non. Non perda a esperanza, esta semana ainda comentamos unha noticia dunha persoa que recibiu unha carta despois de 14 anos. Bueno. Igual está en camiño, E tampouco queremos demonizar a compra-venta de segunda man, que hai aplicacións que funcionan moi ben, sempre cando fagamos o pago seguro dentro da aplicación. Dentro da aplicación non sale. Seguimos falando de calotes, hoxe chegou unha caixa para Eva e unha carta para Raquel Atanes. Non me digas. Sí. Pois xa me poño eu a tremer. Hacienda. A ver que teño por aquí. Parece un sobre serio, oficial. É tan oficial porque é da Seguridade Social, da Tesorería Xeral da Seguridade Social. E que nos piden? Pois parece ser que se poñen en contacto comigo porque é necesario que lles envíe a seguinte documentación, A ver, un incremento das prestacións, xubilacións, pero que é necesario que adxunte documentación, é dicir, ambas caras do meu DNI, foto dun extracto bancario onde apareceu como titular ou autorizado, última cantidade que se cobrou e explica pois, que será un incremento de 75 euros a 150 euros, dependendo do caso, o que se vai experimentar. E aquí pon pois, unha dirección de correo electrónico. Claro, que listos, non? Porque en teoría nos piden esa información para que non recibamos máis cartos. Ollo con estas cartas porque están a recibilas moita xente agora mesmo, non? Sí, isto vai dirixido máis a xente maior. Claro, jubilación. Que son as xubilacións. Entón, claro, a xente maior, esas xubilacións non suelen ser moi boas, como que lle dicen, oye, que me van a incrementar e se non yo mando non me incrementan. Bueno, a xente maior xa chega unha carta de Seguridade Social e xa lle temblan as pernas. Sí, tamén. Normalmente. Pero bueno, o que pasa? É verdad, non? Mira, están dando fe todos os do público, claro. Os organismos públicos normalmente non envían cartas deste estilo para que lle mandemos mediante correo electrónico. Eles, cando solicitan documentación, é para pasala a través do noso ir presencial, a levarlla, ou a través da plataforma deles, pero bueno, aí xa vamos co DNI electrónico, firma electrónica e con todo, que xa é unha seguridade.
Os correos electrónicos das entidades, organismos públicos non acaban en Outlook ni nada disto, normalmente terminan en noso Concello de Pontareas e pontareas.gal. Claro. Claro, todo organismo ten un correo distinto, non terminan así, entón... De feito, estamos vendo varios indicadores que nos din que estamos ante un calote. Presenta faltas de ortografía, non? A carta carece dun teléfono de contacto. O que decías ti, as extensións, non? O correo rematan a outlook.es, unha terminación, digamos que non habitual, si a nivel usuario, pero non dunha administración. Sí, normalmente as administracións, cando nos requiren algo, non custa nada, a ver si desconfiamos, si nos chega isto, consultalo con un fillo, con unha persoa, nunca... Eles collan e vayan. Nunca de xeito impulsivo responder a este tipo de cousas, O que teñen que facer é buscar alguén... Porque aquí estamos regalándolle todos os nosos datos, o noso documento de identidade, a nosa conta bancaria, todo. Todo. Estamos yo poñendo todo en bandexa, Eso claro. para que nos limpien a conta no momento. Entón, vamos a intentar que cando reciban este tipo de cartas, sempre consultaro con alguén, e para iso estamos a policía. Nos a policía local estamos para axudar aos ciudadanos. Que teñen unha dúbida, calquer cousa, veñen e nos xa lle intentamos. Pois moi ben, Patricia, encántame que digas isto, porque non sei se te avisamos, pero aquí tamén atendedes consultas, que estamos hoxe coa xefe da Policía Local de Ponteareas e temos unha consulta que nos chega dende Celanova. Boa tarde, Isabel. Hola, boas tardes. Contanos, que pasou? Pois que a semana pasada chegoume un paquete, un repartidor con un paquete contra reembolso de 60 euros. Eu non o recollín porque eu non pedira nada. Entonces, ao día siguiente, chegoume un WhatsApp e dixeronme que non puderon entregar o pedido, que podíamos coordinar unha nova entrega. Eu dixenlle, non, o paquete chegou, pero como non pedín nada, por eso non o recollín. Entonces, volveronme mandar outro WhatsApp e dixeronme que teña en conta que ao fazer pedidos contra reembolso que lle ocasiona un gasto que teñen que pagar eles. Que, por favor, que o teña en conta nun futuro que sexa responsable. E que quería saber, si podería ser un calote isto? Pois supoño, porque eu non pedín nada. De feito, non sei o que viña no paquete. O sea, eu non abrín o paquete, eu devolvín o paquete. Encaixa, Patricia, con algún modus operandi habitual dos estafadores? Deste non temos coñecemento deste tipo de calotes que lle chama de estafas. Vale, o paquete que viña a seu nombre ou ao nombre de un familiar? Non, a meu nombre. E ningún familiar fixo ningún pedido, nin nada? Non. Que despois, de feito, no primeiro WhatsApp que me mandaron, dixeronme que dentro que viña un jamonero, un cuchillo e unha chaira. Eu non pedí nada deso, ni nadie da familia pediu nada deso. E despois, encima, ainda me dixeron que o tuvese en conta a próximas veces porque lle supuña un gasto o ter que devolvelo, e eu non pedí nada. Bueno, podería ser isto igual unha variante do timo da pataca do que falábamos, que ela di, pois eu non pedí nada, pero mellor alguén da familia paga eses 60 euros e cando abre o paquete, nin xamón, nin chaira, nin nada, e ten aí 3 ou 4 patacas. Podería ser unha variante... Unha nova modalidade. Fixeche ben, Isabel, en non pagar, porque ante a dúbida é mellor ser precavidos. Se viñera o xamón, igual 60 euros sí que collés. A ver, penso que foi o mellor que puido facer. Se ela non fixo ningún pedido, ter que pagar algo polo que non pedín, pois non. Cando uno de volta, eles non van a ter acceso nin aos seus datos bancarios, ni nada, porque era un correo para pagar no momento de recibir o paquete. Entón, foi o mellor que puido facer. Pero se é noutro caso, que eu pago contra reembolso... Xa che limpaban 60 euros. Pois xa tiña que vir a denunciar. Claro. Pois Isabel, moitísimas grazas por avisarnos do que che aconteceu aquí, porque podelle pasar a máis xente. Sí, señor. Vale, moitas gracias a vos. A ti, Isabel, unha aperta. Claro, xa lle quería levar os 60 euros de levarlle o... Ainda facía un segundo intento, Pero tuvo espabilación. Daban todas as oportunidades, volvemos, non pasa nada, xa non lo reembolsas. É que non, esta xente, presión. aparte, suele moito amenazar, xoga co tema de veña, ten que ser rápido, que a rapidez, que a amenaza, veña rápido, compra isto porque se acaba o tempo, tal. Eso temos que tomalo con tranquilidade, porque aparte, a ver, se son 5 ou 10 euros tampouco é tanto, pero se xa é un smartphone que xa custa diñeiro e tal, a ver, estamos invertindo un diñeiro que temos que pensar realmente e ver ben o que estamos comprando, non fiarnos.
hai que ser desconfiados, nas redes hai que ser desconfiados. Nas redes, que é algo que estamos agora aprendendo a utilizar, bueno, poden sorprender menos que o phishing, o smishing, todo isto que nos soa un pouco estrano todavía, pois sexamos víctimas potenciais. Pero é que parece ser que se están rescatando os clásicos. Sí. E que o toco mocho, a estampiña, todas estas de hai 1000 anos, seguen surtindo efecto cando se levan a cabo. Estás se vendo na rúa, Patricia. Sí, Isto a como ver, pode ser? Isto normalmente que aunque non intentan, sempre coa xente máis maior, Claro. sabe, que non van a xente nova. Este tipo de estafas suelen realizar eso, buscando unha idade xa máis maior, que son máis confiados, vulnerable. o sea, mellor Cando vas. viven solos, necesitan igual máis que falen con eles, falar ca xente, tal, entón buscan ese tipo de perfil de persoas. Veo o meu home por aquí. No. Eu... Pero moi tollo se chega Pero alguén, brutal. algún instalador que veña a revisar o gas, A min etcétera. chégame todos os días pola Claro, porta. a ti non te avisa pero porque vives con él, pero sempre nos teñen que avisar con a notificación previamente, non pode aparecer ninguén por sorpresa, porque o mellor o que queren é levar as cousas da nosa casa. Patricia, moitísimas grazas, é un Gracias, placer falar Patricia. contigo e me parece unha reflexión interesante que chama o sentido común, ninguén dá duros a 4 pesetas e sobre todo que dixo que a policía está para axudar, que temos algunha dúbida, pois preguntamos a vos.